Con ilusión e esperanza, así como valorou o seu goberno municipal a investidura de Pedro Sánchez, ilusionados porque haxe unha folla de ruta clara e esperanzados en que o goberno central cumpra cos seus compromisos, entre eles a reforma do Nodo de Bombeiros, a transferencia da AP9 e o traslado de Ence. Estamos satisfeitos con que por primeira vez pois haxa un goberno de Estado que recoñeza que Ence está mal ubicada e que corresponde ao seu traslado. E que esa posición, digo, novidosa e que por primeira vez un goberno do Estado recoñece este escrita e este asumida, porque é unha posición que leva defendendo o goberno local. Anabel Gulías adiantou hoxe que o Concello pedirá unha entrevista co presidente do Goberno co obxectivo de trasladar as exixencias incluídas na denominada Asenda Pontevedra, unha senda na que se inclúe a solicitude de financiamento do museo, así como as obras da circunvalación. Que exiximos que se leven con bo ritmo, que se executen, que non se dilaten no tempo como está acontecendo. Efectivamente, as obras están iniciadas, pero a un ritmo moito menor do que lle gustaría a este goberno local. Queremos o compromiso e exixiremos que o goberno do Estado cumpra con esta infraestructura que é necesaria. Esta cidade necesita unha circunvalación como é debido. Entre as demandas que o Concello trasladará a Pedro Sánchez está tamén o edificio de Facenda. O obxectivo é recuperalo para uso público.